Burgos 0, Racing de Ferrol 2, Avilés 1, Celta B 0, Sporting B 3, Marino 0, Oviedo 3, Lealtad 2, Somozas 2, Langreo 1, Compostela 1, Murcia 3, Tropezón 0 e Astorga 0, Zamora 4. Había un partido interesantísimo na Malata. O Racing de Ferrol, que chegaba nun momento duro despois de perder a fin de semana pasada diante do Sporting, foi unha semana convulsa, con reunións, unha semana axitada, e o mellor xeito de resolver dúbidas é cunha vitoria nun partido no que foi moi superior, pero no que sufriu. Sufriu polo marcador, que sempre estuvo aí corto, pero creo que foi moi superior en as chegadas, en os remates, problemas ao millor de precisión, pero creo que mereceu a vitoria. Dianteiro que defende, Geni, penalti que fai, penalti clarísimo a Pablo Rey, e marca Tito, por fin, despois de 10 xornadas, Joselu. Extrañísimo, non? Porque un dianteiro a veces pode pasar por malos momentos, non? E creo que o Racing nestas primeiras xornadas botou moitísimo de menos os goles de Joselu. Posiblemente este gol, vamos a decir, peche. Un pouco de tranquilidade ou de quita ansiedade. Sí, quita esa ansiedade e a partir de agora pois veamos un Joselu que vai a marcar diferencias. Aí estamos a ver o Racing que tivo moitas oportunidades para aumentar o marcador, sobre todo nas botas dese xogador de Dani Rodríguez que nos deixou detalles como este. Vai, xogadorazo, outro home que adestrou Tito, como, bueno... Sí. É que ademais, para min, Dani, non somente no campo, sino fora do campo, reúne unhas condicións... Era teu capitán. Sí, moi xovenciño, dándolle de responsabilidades para un chaval tan xoven como el importantes. Este era de Guti, Me alegro moitísimo de que lle vayan tamén as cousas, moitísimo. Pero o que é o fútbol, moitas veces, o Avilés apenas se achegara pola porta de Macai, e chegou último minuto, prácticamente última acción da primeira metade, e Adrián León fai o empate a 1. E todas as dúbidas que poden aparecer nese momento. Sí, que eso, o Avilés non estaba a crear o peligro que sí creaba o Ferrol. O Ferrol ten un equipo para relacionarse moi bon, un pouco blandiño a hora de finalizar, eu creo que ten que ter máis decisión, máis precisión, pero claro, o Avilés sempre estaba no resultado, non? Entonces sempre pode pasar estas cousas, non? Aí estamos a ver o gol de Dani Rodríguez, precisamente o protagonista do partido, e ao final este abrazo tan simbólico dos xogadores do Racing que quixeron demostrar deste xeito a unión que hai no vestiario. Todos estamos para sacar o mellor ao Racing, non? A mí me daba pena que con este talento que hai no equipo pues estuviéramos sufriendo como sufrimos, non? Entonces, bueno, chega un momento en que realmente temos que poñer todo o mellor que temos, non? Outra cosa é que nos equivoquemos, non acertemos como podía pasar hoxe, non? Pero desde logo que non se tampouco penso que non se pode decir que o esforzo dos xogadores, de feito os xogadores saían do campo e xa non podían máis, non? Como adestrador non podo pedir nada máis que iso. A única vitoria da xornada foi a do Racing, empate do Compostela no campo da Unión Popular de Langreo. E imos ver o resumo, o xogador que actúa na Unión Popular de Langreo. A ver, Timi, se coñeces a este xogador que participa na primeira acción de ataque do Langreo. Imagíname por onde podes ir. Pode ser Pablo Álvarez. Ese número 7 que vai a marcar un gol anulado. Pablo Álvarez, sí, señor. Por certo, gol anulado. Isto demostra... Dubidoso. Demostra o que a moita xente, moitos xogadores lle gusta o fútbol, que son capaces de xogar en categorías máis abaixo, porque Pablo seguramente non necesitaría ter que xogar, pero fai por ese amor ao fútbol e por as ganas de seguir xogando. Apostou por Menxa na dianteira do Compostela Iñaki Alonso, e Menxa tivo 3 ocasións clarísimas para facer o 0-1. Non conseguiu marcar. Na segunda metade, máis achegamentos do Compostela, como esta oportunidade de Jimmy, pero o Langreo foi o que se puxo por diante. Esta ocasión de Jimmy, e no minuto 17 da segunda parte, lanzamento de falta e gol de Mendy. E estaba moi complicada a cousa para sacar algo positivo, campo de herba artificial, por debaixo no marcador, o Langreo pechadiño no seu campo, ata que chegou unha das xenialidades da xornada. Se Carlos García Verdugo sacaba o tema de cal foi o mellor gol da xornada no fútbol galego, este é candidato, o de Teles.
vai a Bombeirolo. Tivéchelo no Fabril, Tito? Non. Non, Teles- foi xa o non. ano seguinte. Chegou o ano seguinte. Ia sí. dicirse se contigo marcar algún gol destes, pero non. E ao final, acción de ataque do Langreo. Que pensades? Houbo falta de Manu Castiñeiras e despois unha caída dentro da área. Hai ou non penalti. O árbitro pitou a primeira falta, afortunadamente pro Campos. Partido con moito morbo da vindeira fin de semana, dicíasme Timi, non só a importancia do rival, senón que o adestrador do Compostela, Iñaki Alonso, foi técnico do Murcia. Ascendeu uno de segunda B a segunda. Pois aí está ese partido que vai enfrontar o Compostela e o Real Murcia. Imos coa derrota do Coruxo no campo do Guijuelo, outro dos equipos chamados a estar arriba, o Guijuelo por 3-2. O Coruxo que fixo máis difícil, xogaba dende o minuto 25 en inferioridade numérica e conseguiu poñerse por diante, aínda xogando con 10 con este gol de Álex Fernández. Sempre complicado xogar neste campo do Guijuelo, A mí, pola viaxe. sí, personalmente, dos campos máis... Vou emplear a palabra desagradables, non? Que te podes encontrar, porque bueno, non ten para mí nada bo. Se vas en verano fai un calor que ali caes. Pois estamos a ver o gran protagonista da xornada na segunda B, chámase Marc Nierga. O ano pasado estaba no Deportivo B, apenas si tivo participación no filial do Deportivo e aquí marcou os 3 goles do Guijuelo. Remontando ese gol inicial de Álex Fernández, Marc Nierga fixo o empate, o 2-1 e este 3-1. Recortou diferenzas o Coruxo xa no minuto 92 con este outro gol de Cristóbal, outro dos candidatos a mellor gol, pero ao final o Coruxo non puido sacar nada positivo do campo do Guijuelo. Descondicionou moito a expulsión de Pedro Vázquez. Hai que xogar con 10 neste campo. Sí, pero a verdade é que parece que a xogada non foi de todo de expulsión. Bueno, claro que tens que saber xogar con 10 e o Coruxo sabe facer, pero sempre con menos se acaba notando tamén, non? Pois esa derrota por 3-2 do Coruxo e as boas novas tamén pro Somozas, que conseguiu empatar no campo dun rival directo para conseguir a permanencia como é o Lealtad. Empate a 2, aí estamos a ver as imaxes do partido. Un Lealtad que marcou moi cedo, aos 12 minutos. Bueno, primeiro esta oportunidade de Jorge Fernández, clarísima, e despois o gol de Lombán. E estes partidos, Timi, son os importantes. Sacar algo positivo diante dun rival que probablemente esteas loitando con el ao final da temporada, dalle moito. Louvábamos antes a actitude do Eibar na primeira división, pero tamén hai que louvar a dos Somozas a outro nivel, porque conseguir refacerse do xoque, do impacto que lle supuxo aquela retirada dos 3 puntos, aquela caída en picado e que agora volve a remontar o bo, pois moi chamativo e digno de admiración. Leva 2 xornadas sen perder. E ademais foi por detrás no marcador todo o partido. Sí. Primeiro marcou Eber, despois fixo o 2-1 Jorge e na segunda parte volveu a erguerse os Somozas e volveu a conseguir o gol do empate cando quedaban 5 minutos pro final. Realmente esa actitude coa que se pode soñar coa permanencia. É un equipo que ademais se ergue con xogadores lesionados, todos os equipos teñen lesións, pero estos equipos lógicamente teñen menos capacidade para ter xogadores e siguen competindo ben, todos os partidos compiten, eso é unha boa señal. Pois aí temos o gol de Estefan, o definitivo empate a 2, o Somoza sacou un puntiño do campo do Lealtad.
Un punto que non lle permite sair de postos de descenso, pero está a só un punto da permanencia. Líder o Logroñés 25, en ascenso Murcia 24, Oviedo 22, Guijuelo 21. A 3 puntos do ascenso, o Coruxo ten 18, o Celta B 16 puntos, noveno o Compostela con 14 e un décimo Racing de Ferrol con 13 puntos. Na parte baixa, 10 para Zamora, Burgos e Tropezón, con 9 Sporting B e Somozas, con 6 o Lealtade, con 4 o Marino.